As 39 xornadas de folclore da Deputación de Ourense traerán á provincia música e bailes tradicionais de 6 países a partir desta mesma noite. As agrupacións folclóricas que participan este ano viaxaron dende Colombia, Panamá, México, Serbia, Senegal e Taiwán, coa intención de poñer en valor a súa cultura. A programación arrincou hoxe, 12 de agosto, coa cerimonia inaugural no Teatro Principal de Ourense a partir das 8:30. As actividades prolongarase ao longo de 10 días ata o 21 de agosto, con actuacións no Barco de Valdeorras, Celanova, Maceda, Verín, Entrimo, Viana, Arrúa, Allariz, Tribes, Carballiño, Castro Caldelas, Xinzo de Limia, Manzaneda, Bande e Ribadavia. Cada noite haberá 2 espectáculos en 2 lugares distintos da provincia, protagonizados en cada un deles por 3 agrupacións, fora dos que teñen lugar na cidade de Ourense e en Ribadavia, onde estarán presentes os 6 grupos. Ata 173 artistas encargaranse de compartir as súas tradicións.